eu son Daniela do Coro Cantiga e estamos hoxe aquí para cantar aquí no Liceo como un peche do curso escolar onde pois recopilamos moitas as cancións que hemos traballado ao longo do curso xunto co Coro Gaudeamos para compartir a música. Moi ben, Daniela. Sí, eu son Iago, tamén son integrante do Coro Cantiga, da sección de barítonos. Nada, somos un grupo diverso, sempre pois con amor pola música e polo canto coral. Pois neste caso facemos este concerto en peche do noso ciclo de concertos que facemos durante todo o ano. Recopilamos pois un montón de cancións e demais que imos facendo xuntos, tamén coa coral Gaudeamos, que é o coro de maiores. Nada, animamos tamén a calquera que quera virse cantar, sobre todo chicos, que eso estamos dous. Entón fai nos falta xente e demais, así que nada, e que estedes atentos ás redes sociais, Coro Cantiga, etc, que sempre temos aí de todo, avisamos dos concertos para que nos veñades ver, que sempre se agradece. Moi ben. Dicir algo máis? Ola, son Lucas, son do Coro Juvenil e Infantil Cantiga. Animo a vir os nenos que queran vir ao coro a cantar. Que tal se portan os maiores? Bueno, máis ou menos. Sí. Son un pouco rebeldes, sí? Sí. Bueno, Importante eso, temos dúas seccións, sí. O coro juvenil, que é o que canta hoxe aquí, pero tamén temos unha sección de meniños de entre 4 e 10 anos, e 12 anos, entre 4 e 12 anos, basicamente, pois eles fan un conto musical, normalmente, entre outras cancións tamén máis acorde á súa idade, e moitas veces facemos concertos tamén con eles, todos xuntos, igual que facemos así coa coral Gaudeamos. Bueno, por que a música, Daniela? Eu creo que a música pois une a toda a xente que a escoita e que a actúa e para mí a música é como un método para transmitir as emocións e os momentos de ledicia, etc. Por que a música? Pois a música é unha ferramenta de expresión para todo en xeral, axuda un montón a levar o día a día a vida moito máis contento, sobre todo compartindo con outra xente no coro, pois é o mellor que hai. Por que a música? Porque axúdame moito cando estou enfadado, canto, cando estou feliz, canto. É un método de expresión moi diverso. Que bonito. Bueno, Sí. pois nora boa, aí vos estaremos mirando o ben que o facedes, campións. Perfecto. Grazas. Vale, pois chamame Cristina, son a directora do Coro Juvenil Cantiga que vai a cantar aquí esta tarde. Queremos festexar o Día da Música, que sempre facemos un concerto polo Día da Música, que é o 21 de xullo, pero por razóns de axenda destos rapaces que están sempre moi ocupados non pudo ser, e tamén penso que por razóns da disponibilidade da sala, entón festexámolo hoxe. E aparte teño un coro de abuelos, bueno, chamoslle os meus nenos maiores, a coral Gaudeamos de Ourense, e tamén os invitamos a cantar esta vez, entón gustanos compartir e facemos un concerto interxeracional. Penso que é moi bonito que os abuelos canten cos rapaces e bueno, para disfrutar da música, facer música todos xuntos, que penso que bueno, é super bonito disfrutar con un instrumento que é a voz. Moi ben, como... Perdón. Sí, como directora, digo, Cris, como é esa labor entre os nenos e os maiores, que non será fácil, non? Pois mira, non é unha cuestión de constancia, porque, bueno, as axendas de todo o mundo están moi ocupadas hoxe, e se hai tempo ao final do día ou da semana, pois, el libro para cantar, pero, bueno, a verdad que é un grupo maravilloso, que se leva super ben, e estou encantada de ensaiar con eles. Moitísimas grazas. Con outros mércoles, con outros os vernes, pero, bueno, unha labor de pasiño a pasiño, un poquinho cada día, intentando mellorar sempre. Eles están entusiasmados, estuven falando xa cos rapaces, e xa sinten a música como axuda e terapia, non? Eso é importante. Sí, claro, porque cantar entusiasma, alegra, sobre todo une. Bueno, hai rapaces que levan cantando no coro, pois, eu que sei, 10 anos xa, mínimo. Claro. Entón xa se sinten como parte desto, somos como unha pequena familia. O ano pasado viaxamos a Bélxica, este ano non temos así unha viaxe importante ao estranxeiro, pero espero que o ano que ven sí que podamos facer outra viaxe así importante.
Miguel é o pianista que acompaña neste acto. Bueno, que nos contas, Miguel? Pois nada, eu estou encantado, levo xa moitos anos colaborando con Cristina, cos seus coros, con Cantiga, con Gaudeamus. Para mí sempre un placer, e máis nestas ocasións nas que, como ela dicía, este encontro interxeracional. E nada, imos disfrutar, pasar unha boa tarde, escoitando música e disfrutando. Que temas escollestes? Pois imos facer un pouco variado, vai haber obras en galego, imos ter obras africanas, obras un pouco máis clásicas, máis sacras, vai haber un poquinho de todo. Penso que o mellor é que escoitedes. Música pop. Música pop Tamén, tamén, que ben. É importante que imos facer hoxe un reestreno, que é unha composición de Miguel, que é o noso pianista, pero tamén é compositor. Que ben. La estreamos o pasado mes de abril en Ourencanto, pero non estaba porque estaba estudiando fora en Berkeley, estaba facendo ali un posgrado, pero hoxe ímola facer outra vez, eu vou visitar o piano e ele vai dirixir a súa propia obra. Efectivamente. Pois Canal Cultura estaba aquí o ano pasado, sin ti, pero estaba eu aquí tamén, que efectivamente falaban de ti os teus compañeiros, Miguel. Así é, pois que bonito, estaremos atentas. Bueno, pois parabéns, noraboa, estamos a piques de empezar, queridos. Non estades nerviosos? Un pouquinho. Gracias. Gracias a vos. Boa tarde.